tenemos esa dúvida. Es un dato que a mí me gusta mucho. Las hermandades fundanse en 2016, esténdese por Galicia e fora de Galicia. O Partido Galeguista, bueno, as hermandades é un movimento intercultural e político, sabedes que ten como dúas grandes tendencias, ¿no? Os coruñeses. Os coruñeses e o círculo Orensán, ao redor de Risco. Risco é un tipo, é o ideólogo do nacionalismo, saca a teoría do nacionalismo galego e é partidario da non intervención política. E os coruñeses son, por a propia dinámica da cidade, son próximos son republicanos, son liberais, son partidarios decididos da intervención política. As irmandades escacharán en dúas tendencias. Unha capitaneada por Risco, que acaba con nome, Irmandade Nacionalista Galega, e logo quedamos os coruñeses. Pero os coruñeses teñen toda a militancia, a imensa maioría da militancia, teñen toda a infraestructura, e teñen os activistas políticos, vamos a decir aí na Plaza Mallorquita. Uns e outros, tanto os de Risco como os coruñeses, nos anos 20 non poden intervir políticamente, queiran ou non queiran, porque é a ditadura de Primo de Rivera. Pero cando se albisca a chegada á Segunda República, toda España se está preparando. Está se preparando para o evento, non? E os galeguistas tamén. Entón, non lles dá tempo a presentarse como partidos, entón son parlamentarios polo seu partido de Pontevedra, Castelao, e polo seu partido de Ourense, Otero, pero no ano 31 todos, ou boa parte dos galeguistas, converxen no Partido Galeguista. A nosa terra, que era o voceiro das Irmandades, pasa a ser o voceiro do Partido Galeguista, pero a mí, gústame dicir, un que chegamos a tratar aquí, un membro das Irmandades da Fala, Senaro Mariñas del Valle, dixo: a Irmandade da Fala da Coruña foi a primeira, a de maior número de militantes, a máis activa, a máis dinámica, a dona da infraestructura e a de máis longa pervivencia, porque nunca deixou de existir.